¿Qué tal? Buenos días. Después de la última reunión, teniendo en cuenta que ya la empresa mandó al comprador de la factoría. Entonces, le voy a dar paso al director del IGAPE para que... de la empresa nos escucháis, ¿verdad? Vale, perfecto. ¿Qué tal, Lalo? ¿Nos escuchas? Sí. La parte social, nos gustaría hacer un proceso y conectamos en nada, ¿vale? La reunión es por parte del gobierno. Sí, pois en primeiro lugar solicitamos a raíz das informacións na prensa na semana pasada que a empresa trasladase á mesa industrial ata onde ou atacando chegaba o período de consultas por ese anuncio de prórroga que se fixo nos medios de comunicación e a empresa pois confirma que se extenderá ou que propuxo extender o período de consultas do ERE ata a data do 5 de novembro, co cal o que se trasladou por parte do Goberno da Xunta é que se trata dunha prórroga absolutamente formal que amplía realmente en 4 días hábiles o período do expediente do despido colectivo e que non deixa marxe o Goberno autonómico para esa búsqueda de compradores a que estamos adicados. En canto ao Goberno da Xunta, trasladamos á mesa industrial que avanzamos xa nesa búsqueda, como digo, de eventuais adquirentes da fábrica de Viveiro. Identificamos 100 empresas nacionais e internacionais, desas 100 empresas hai 8 que son as que serían pois máis viables dende o punto de vista do obxecto social para poder adquirir esa factoría de Vestas en Viveiro. Estamos realizando os contactos coas empresas para avanzar nesa negociación, pero, como digo, o tempo é moi axustado e a mesma empresa recoñeceu que períodos semellantes precisan de meses para pois levar a bo fin. Co cal, pois entendemos de novo que a empresa ten unha exclusiva obxectivo que cerrar e, ademais, eliminar calquera tipo de competidor e, polo tanto, non quere facilitar esa búsqueda de comprador para continuar cos empregos e coa actividade. Si me gustaría destacar que estamos francamente decepcionados co papel que está xogando o Ministerio a través do Director Xeral de Industria nesta mesa. O Goberno do Estado, que inicialmente se manifestou unha postura pois moi proactiva e dixo que sí, que efectivamente axudaría na búsqueda dese comprador, non leva feito absolutamente nada. Foi o propio IGAPE o que tivo que trasladar os datos dese cuaderno, dese catálogo comercial para, de algún xeito, pois promover a actuación do Goberno. A día de hoxe non temos coñecemento de que haya realizado ningún tipo de actuación na búsqueda de comprador. O director xeral non manifestou aquí que teñan realizado nin identificado ningún tipo de empresa que poida estar pois interesada na adquisición, e si nos preocupa moitísimo que do percorrido da reunión se desprende con claridade que hai conversas ao marxe da mesa industrial entre a empresa e o Ministerio, entre o Goberno da Nación e o Ministerio. Polo tanto, temos serias dúbidas, o Goberno da Xunta ten serias dúbidas de que haxa un interese real por parte do Ministerio en manter en concreto a actividade de Vestas en Galicia e que exista algún tipo de conflito de intereses que leven nesas conversas fora da mesa industrial a apoiar dun xeito directo ou indirecto a estrategia de Vestas por parte do Ministerio.